No tríptico da imaxe desta edición Espello reflíctese a fusión, a idea de linguaxes híbridas da escena a partir de fotografías realizadas por Rosiña Rojo, a fotógrafa oficial do festival nestes últimos anos, con obras pictóricas de diferentes épocas artísticas depositadas en museos europeos. Estamos a falar dunha mostra que, como ben sabedes, é o evento cultural referente da nosa provincia, da provincia de Ourense, pero que ademais é a mostra de teatro referente en Galicia e un dos principais eventos relacionados co teatro en todo o territorio nacional. Polo tanto, para Ribadavia é un orgullo, pois un ano máis, levantar o pano desta 40 edición xa da Mostra Internacional de Teatro, que, como sempre, pois, se caracterizará por ter un programa variado, diverso, para un público diverso e para diferentes gustos e, ademais, para todas as idades. A MIT foi o primeiro festival en realizar coproducións, en fomentar o diálogo das compañías galegas nun contexto internacional, a diversidade de xéneros escénicos, as residencias e programación expandida. Todo iso pretende ser a imaxe, baixo o fondo patrimonial e artístico da Vila do Ribeiro, con variada oferta de espectáculos na rúa, ademais do castelo. O lema desta edición, da 40 edición, é 40 MIT edición Espello. Espello por qué? Porque botamos a vista atrás, e botar a vista atrás ás veces é moi necesario, para mirar as cousas que fixemos ben, as que fixemos moi ben, e aquelas cousas nas que podemos mellorar, aínda moito máis, porque un festival destas características, festivo, popular, aberto ao mundo, a innovación da xestión cultural, sempre ten que estar atento a ese feedback que nos dá, sobre todo, a xente máis importante do festival, que é o público. Unha das primeiras citas que nos chegará con esta MIT vai ser o recibimento dos artistas nas residencias Paraíso da Igrexa da Madalena a comezos de xullo, onde estarán desenvolvendo o seu proxecto para mostrarnos o proceso no marco do festival. Por outro lado, se as residencias son a primeira cita, a última será o día 27 coa presentación da coprodución da MIT co Centro Dramático Nacional e Butaca Cero, Iribarne.